As piraguas volverán tomar o río Miño este sábado 26 de maio nunha proba que é todo un clásico deste deporte, o descenso internacional que suporá o arranque das competicións acuáticas en Galicia. Este ano cunhas condicións moi boas. O ano pasado foi un descenso un pouco complicado porque a presencia excesiva de algas e como baixaba o río Miño, este non é o caso, polo tanto, vamos ver unha gran competición, vamos a ver un gran evento deportivo que dá o pistoletazo de saída da unha das mellores ligas do mundo. A saída para as categorías senior, juvenil e veterán, tanto masculina como femenina, serán en Rábade e as de cadetes en Ombreiro. A proba organizada polo Club Fluvial e que conta cun destacado apoio da Deputación cumpre xa 62 anos. Desta segunda proba máis antiga de España, co cal xa pon de relieve a súa importancia, a súa trascendencia, sobre todo porque é unha xornada xa non só competitiva, que tamén, pero tamén unha xornada de festa. Unha festa do piragüismo a que se suma moitos lucenses ao longo de todo o traxecto polos concellos de Rábade e Lugo, que tamén colaboran na proba. De pequeno sempre era o centro de reunión da familia, dos veciños, que percorríamos o río, íbamos ver a Santa Isabel, a ver os máis osados, a ver quen era o que facía o salto e tal, non? Entón, pois, para nós é moi, moi, moi importante. O descenso internacional do Miño reflicte o gran tirón que ten o piragüismo na nosa provincia. De feito, é un dos deportes que máis alegrías nos ten dado. A última, as dúas medallas no Campeonato do Mundo acadadas por Cristian Toro. Darlle tamén os parabéns ao club, como non pode ser menos por os dous ouros que acadou este fin de semana Isaac Toro, padexeiro desta entidade, que dentro dos medallas que acaba de acontecer na Copa do Mundo de Séguet, pois das 8 medallas 7 teñen nome galego, o cal demostra o potencial e o bo traballo que se está facendo desde as nosas entidades deportivas no noso deporte. Foi a Diputación de Lugo, a través dunha axuda que lle vai a prestar a Cristian, que fai posible que siga con nos. E seguir con nos quere decir que sigue sendo deportista lucense, deportista da provincia de Lugo, deportista do Club Fluvial e deportista galego. Como é habitual, o descenso do Miño rematará no Club Fluvial, onde será un día de portas abertas.